O cambio climático que nos ven en riba. Bueno, polo menos témolo claro unha porcentaxe da poboación, pero non toda. Cando un mira a evolución da percepción social deste problema, ve que vai medrando cunha curva que máis ou menos vai paralela coas curvas dos datos. Certamente o ser humano vai reaccionando a medida que vai levando lavazadas. Eu penso personalmente que o principal problema é de ter unha imaxe científica correcta. E a imaxe que eu adoito empregar é dicir que, pensar que esta pelota sexa a Terra, é dicir, que reduzamos a escala de tamaños para que a Terra sexa deste tamaño, e como sería a atmosfera nesta escala de tamaño? Pois a atmosfera sería do grosor dun destes plásticos que metemos na neveira para envolvermos as leitugas. E se eu collo o balón e o envolvo con este plástico das leitugas, e vemos o resultado, vale? O resultado, esta pelota envolvida, só cunha capa, vale? Esa capa tan fina, porque este plástico realmente ten pois menos dun milímetro, vale? Esta proporción que ten o balón con este plástico fino e a proporción que ten a Terra con 99% da atmosfera, coa altura a cal a atmosfera está concentrada no 99%. A atmosfera, evidentemente, é unha estrutura moi grande, pero por riba dos 25 km non temos máis que o 1% do total do gas. Cando un pensa nesta imaxe, sente unha certa claustrofobia, non? Porque se dá conta de que non temos aire dabondo, ou temos moito menos aire do que cremos. E realmente, a grande parte do problema climático está nesta capiña tan fina. Se a humanidade tuvera claro que esta capiña é máis fina do que pensa, e empezase a obrar en consecuencia, seguramente moitos dos problemas que vimos de falar non ocorrerían. Non? Entón, temos aquí os nosos dous profesores da xornada do seno curso. Entón, a primeira pregunta, non? Vos como vedes a conciencia que está tendo a humanidade sobre este problema do cambio climático, non? Reacciona a opinión pública rápido e dabondo? Ten que reaccionar máis rápido? Que habería que facer para que a opinión pública reaccionase máis? Susana? A ver, creo que hai dúas cuestións diferentes. Hai unha cuestión que é a conciencia, que hai que separar da reacción. Eu creo que cada vez a xente, e personalmente eu creo que en Galicia, cando, como dicía Xabe, o tempo está tolo, eu creo que cada vez que a xente é máis consciente de que o tempo está cambiando, de que a meteoroloxía non é a mesma que fai tan só 20 anos, que cambiou moitísimo, e que cada vez cambia a un ritmo máis rápido. Para min é totalmente separado do que a acción persoal, individual, e xa falamos a nivel grande, a nivel de goberno, a nivel de grandes poderes económicos. Esos son cousas diferentes. É o exemplo que eu poñía sempre. Eu podo querer ser moi sostible, pero se eu non vivo nunha cidade que me faga a vida sostible, eu non o vou ser. Todos podemos empeñarnos en reciclar, todos podemos empeñarnos en ir a bicicleta no noso traballo, todos podemos emprender grandísimas accións individuais, porque podemos ser persoas que sabemos que o clima está cambiando e sabemos que por culpa da nosa vida. E outra cuestión é que realmente podamos levar esas accións á práctica, que é onde vexo a maior dificultade. Eu creo que unha gran parte da poboación está concienciada, isto pasa en todo, non podemos esperar que o 100% este. Igual que non podemos esperar que o 100% de persoas se vacunen do COVID. O sea, creo que non podemos esperar eso. Pero que é unha concienciación? Sí. Que a hora de tomar accións vamos moi lentos? Tamén o creo así. Sobre o que dixeches da imaxe, do experimento este, do exemplo, que é maravilloso, Jorge, decir que Neil Armstrong, un dos seus primeiros viaxes ao espacio, a primeira reflexión que fixo cando viu a Terra é decir, ostras, a atmósfera é moito menos do que a xente se pensa, sabes? Ele foi o primeiro en chamar a atención sobre o fina que é a atmósfera. Eu, non sei, eu falo na perspectiva de alguén que fala sobre o cambio climático moitísimas veces nun medio de comunicación tan potente como a Voz de Galicia, e volvo sobre o mesmo e a falta de coñecemento, é dicir, está vendo unha concienciación cada vez maior? Eu creo que sí, dende logo, é unha realidade
que o clima está cambiando e estamos notando no tempo, que aparte os galegos somos expertos en meteoroloxía, ainda que non coñezamos exactamente a física da atmósfera, nos interesa moito a cuestión, eu creo que os galegos estamos incluso concienciados por encima da media, porque é un tema que nos interesa, polo tanto temos certo interese polo coñecemento, pero logo ese coñecemento é realmente moi escaso, entón estamos ante unha paradoxa terrible, porque realmente a xente non entende realmente o desafío o cal nos enfrentamos. Entón, a conciencia aumenta, sí, pero o coñecemento se mantén estancado. Por exemplo, eso, durante a pandemia ocorreu unha cousa increíble, do que nos tendemos que sentir orgullosos. Non sei por qué, pero foi así. España deu un exemplo a nivel mundial en disciplina. É dicir, aquí en España aguantamos o confinamento máis duro do planeta, ninguén dixo nada. Non saímos ás rúas a quemar contenedores, salvo algúns ali na rúa esta que todos sabemos do centro de Madrid, dimos un exemplo tremendo de disciplina, pero logo en cultura científica suspendemos. Non sabemos que realmente que é unha pandemia. Entón, a min eso creo que é unha conciencia, pero o coñecemento segue estancado, e, polo tanto, un non pode resolver un problema se non o coñece, e iso é algo que o vexo e que me preocupa. Un dos paróns que impiden que isto avance máis rápido é o negacionismo, que é unha parte inherente da sociedade humana, pero o problema tamén é que ese negacionismo estáse a ver cada vez máis arriba na esfera dos poderes públicos. Non? Temos un exemplo dun dirixente dun gran país, que foi Donald Trump, que era basicamente negacionista do cambio climático, desmantelou moitas das estruturas que se puxeran anteriormente. Entón, claro, en algún momento tedes a sensación de que imos para atrás ou non? Ou pensades que a corrente global vai para diante? Eu teño claro que a corrente global vai para diante porque quen manexa a economía está convencido de que vai para diante. Eu estou convencida que prácticamente ninguna empresa enerxética vai poñer os seus fondos en algo que non sexa verde, porque sabe que o futuro é ese. E pode vir un Donald Trump, e pode vir quen queira, pero hoxe o camiño que están seguindo a maior parte das industrias, das grandes, estou falando a nivel mundial das grandes, é un camiño verde, e creo que maiormente o teñen claro. Eu falo sempre de maioría, pode haber unha excepción. De feito, cando Donald Trump decidía que olvidamos o Acordo de París, olvidamos tal, Exxon, unha das maiores petroleiras de Estados Unidos, decía que ele estaba pirado, e non lle fixeron caso. Eles decidiron seguir o seu ritmo, e de feito que se comprobou é que Trump dicía unha cousa e as compañías petrolíferas e as enerxéticas facían outra, realmente diferente. Entonces, eu non creo que volvamos atrás, porque eu creo que que hai un impulso económico claro hacia unha economía verde. Para mí non todo o rápido que debera ser, pero sí que creo que para eso que o nivel económico está xa máis encauzado, moitas veces incluso co nivel político. Sabe, as forzas que se opoñen precisamente as reaccións contra o cambio climático tivelas máis fortes ou non? O negacionismo tivelo cada vez máis forte ou ves que vai pouco a pouco afrouxando? Bueno, unha paradoxa, non? Tamén do momento no que vivimos, un mundo cada vez con máis coñecemento, con máis tecnoloxía, e, sin embargo, volven a surdir certos fantasmas do pasado, non? Como, por exemplo, estamos cuestionando, a ver, algo de coña, pero que se a Terra é redonda. O sea, isto é como unha paradoxa de, non, bueno, pois, é así, é o momento no que nos tocou vivir, están desatados, agora co tema da vacuna é un problema, saberemos que vai a suceder co tema do negacionismo, co tema das vacunas, pero respecto ao cambio climático, eu creo que Susana deu no clavo, porque a roda do cambio xa está en marcha e iso é imparable, porque o cambio non vai a vir das boas accións de xeito individual, é dicir, o cambio climático ten un custo, podemos poñer unha cifra, e o poder económico está vendo esa cifra e está echando cuentas dicindo, vamos a ver, como nos sale isto? Están vendo que saen a perder e saben que o cambio é completamente imparable. E son eles os que van a solucionar o problema, porque Susana antes empezou a mencionar todos os cumios políticos, é dicir, a política está conectada, lóxicamente, coa economía, pero de momento non se fixo nada. Agora estamos dando contas e dixo, agora é o momento, e é o que di ela. Chegamos tarde? Esa é a gran cuestión. Aí estamos entrando xa nun dos puntos claves, non? Como antes poñía, nun dos vídeos que temos no de Susana, estáse poñendo naquela torta, no que dicía que a grande parte das emisións proviñan da xeración de enerxía, non?
No momento no que estamos grabando este vídeo, estamos nunha escalada dos prezos da enerxía que, bueno, depende da orixe desa enerxía eléctrica. O vento produce unha enerxía moi barata, pero claro, cando non hai vento, o país ten que alimentarse de enerxía eléctrica que ten que sacar de algún lado. Se non hai vento, hai unha opción que é balear os embalses, cos efectos que iso ten, e cando non se poden balear os embalses, hai ou ben queimar carbón, que se están pechando, que se que pecharon en datas recentes en Galicia as principais térmicas de España, co cal xa non solamente nos queda a enerxía nuclear ou ben queimar gas ou outro tipo de alternativas. Entón, claro, cando o gas é o soporte que ten o sistema para xenerar enerxía eléctrica, o gas sobe de prezo, a factura infla. Podería ser que pechamos as nucleares un pouco rápido demais? Ou non? Susana, que é coñecedora do sistema eléctrico español. Bueno, coñecedora. Coñezo un chisquiño, porque, bueno, eu desenvolvo a miña tese no ámbito dos servicios climáticos para a industria enerxética, en concreto a renovable. É un tema realmente complexo e a veces difícil de aspecto en que se aborde. En concreto, no mix enerxético que temos agora e o problema básico que temos ahora mismo, actualmente, é que en moitos momentos, sobre todo en situacións anticiclónicas, non temos vento. A enerxía solar no noso país non está despegando o ritmo que despega en outros puntos, non conseguimos, ora empézase cada vez a promocionar máis e vai aumentar moito, pero a día de hoxe é ridículo o que cubre a enerxía solar no noso país. Eu, se queredes, mostramos unha diapositiva no que vemos como se cubre a demanda nosa de enerxía nun mes de febreiro, o sea, nun mes no que estemos vento, no que temos auga, e no mes de agosto, no mes no que a enerxía foi máis cara. A outra imaxe, por favor. Aí está, perfecto. Na parte de arriba vemos como unha demanda enerxética dun día de febreiro, no que vemos como se cubre con enerxía. A verde é a eólica. Azul, que vedes, é a enerxía hidráulica, vale? Como vedes, nese momento temos gran cantidade de enerxía hidráulica e gran cantidade de enerxía eólica. Entón, no mes de febreiro non temos ningún problema. Por que? Porque temos enerxía de sobra. Si temos, ademais, moitas precipitacións, as concas teñen que soltar auga. E máis, moitas veces soltamos auga que non está xerando enerxía, porque senón rebentan as presas, non? E encima temos moitísimo vento, co cal temos cobertas a nosa demanda de enerxía, pois estupendamente. E fixadevos que o ciclo combinado, que é o de amarillo, no mes de febreiro, que na imaxe de arriba da esquerda, se vos fixades, nese ciclo combinado, prácticamente non tiramos dele, é dicir, non tiramos de gas. Nese momento, funcionamos prácticamente con renovable. O que vedes en azul oscuro, esa é a nuclear. A enerxía nuclear non se pode parar. É dicir, nós non podemos dicir, hoxe vamos a parar unha central nuclear. Non. O custe de parar unha central nuclear é enorme, non se pode parar. Entón, a nuclear vai estar sempre aí de fondo e entra todos os días no mix enerxético. Que nos sucede ahora mismo? Esta é a imaxe de agosto, de agora. Cando nos están dicindo, estamos vaciando os embalses, non temos auga, non nos engañemos nin o máis mínimo. Non houbo, nos días nos que a enerxía foi máis cara, non houbo unha maior demanda de enerxía hidráulica. Mirad o pequeniño que é o azul. Aína, claro que hai, pero comparada co mes de febreiro, non estábamos soltando algo loco. O problema que temos é que temos que darnos conta que estamos nun momento, que estamos nunha sequía, e non temos, os nosos acuíferos non son capaces de encher esos embalses. Entonces, non temos auga, apenas temos vento, fixadevos a línea verde, unha situación totalmente anticiclónica. Entonces, que nos queda? Tiramos de gas. E mirade a solar. A solar é a naranxa, claro, solar só producimos nas horas do día, porque cando hai sol. E fixadevos que ainda é unha franxa para ser España como un país de sol bastante ridícula. Quitamos as nucleares? Non, eu non creo que quitáramos as nucleares. O que pasa é que temos que ser conscientes e planificar o futuro. É dicir, ahora mesmo a nuclear está claro que nos fai falta, pero hacia o futuro teremos que pensar en ca hidráulica, ca solar e ca eólica poder ser o máis autosuficientes posibles. E demais, e de cara a futuro, eu creo que nos temos que olvidar tamén do ciclo combinado, porque o gas vendeusenos non fai tanto tempo como unha cousa maravillosa e é un dos nosos tamén potentes emisores, as centrais de ciclo combinado. Entonces, teremos que olvidarnos deso, pero tenemos que planificar.
O que nos está pasando agora ca enerxía é absurdo, se o pensamos. O sea, temos unha penetración enorme de renovables. Estamos pagando a enerxía a precio de euro. E, se o pensamos, é ridículo. Por que pagamos a enerxía cara? Porque temos que pagar emisións de CO2. Pero na enerxía eólica non temos por que pagar emisións de CO2. Na enerxía hidráulica non temos por que pagar emisións de CO2. E estamos pagando todo como si todo tuvera a mesma emisión de CO2 que o gas combinado e que o carbón que temos. Entonces, o que nos fai falta neste país é planificación. Vamos a unha transición enerxética, sí, pero planifiquemos antes que nos vamos a ver nesta situación cando o mercado enerxético funcione, porque sí que hai que decir que o mercado está funcionando, porque a enerxía está sendo máis cara cando estamos consumindo gas, pero que non é normal é que toda esa enerxía sea igual de cara. Entonces, planifiquémonos, sentémonos a planificar e co tempo, se planificamos ben, as hidráulicas a nuclear, podémola desbotar. Por que? Porque a nuclear ten un custe medioambiental tremendo e o informe do IPCC, este último, é moi claro e dice que é a última enerxía que debemos pensar nela. O sea que o que pasa é que é certo que últimamente están salindo, igual que salen xente con antivacunas e demais, están salindo moitos poderes a falar do beneficiosa que é a enerxía nuclear. E a enerxía nuclear mata xente, é peligrosa e é un combustible do que nós non temos aquí para nada. Entonces, volvemos a ser dependentes enerxéticamente? Non. Fomentemos o autoconsumo e pensemos o que queremos de cara a futuro e sentémonos un pouco a planificar. Non? No caso da nuclear, hai apreciacións, non? James Lovelock, que é o pai do pensamento ecoloxista moderno, ele foi o que realmente estivo detrás do descubrimento do burato de ozono, foi o que estivo nos alicerces. El defendía moito a enerxía nuclear, porque certamente nun escenario no que, por exemplo, a Alemanha ten moitísimo esforzo en enerxía solar. Angela Merkel, que é física, sabe ben do tema, anunciaron un peche a medio prazo de todo o seu sistema nuclear. Pero a Alemanha ten ese sostén. Pero España, por exemplo, que está poñendo en escenario de peche algunhas delas, ten colchón para pechalas sin ter casi a súa enerxía fotovoltaica instalada? É que eu creo que a enerxía fotovoltaica, non digo de pechalas mañá, pero facendo unha correcta planificación e sumando a enerxía fotovoltaica, como se prevé que se vai a sumar, porque ahora tamén entra o tema... Claro, falamos medio plazo. Sí, pero sí, tamén vai entrar o xogo do hidróxeno verde, que vai ser punteiro para eso e vai facer desenvolver moito máis enerxía solar. Eu creo que porque, bueno, hai xa diversos proxectos aí en construcción prácticamente, entonces aí sí que vai ser a medio prazo, creo que vai ser sustituible. O que desde logo non é pensable siquera, temos unhas centrais que xa son moi antigas, pensar en construir outra nova sería de locos, porque eso son proxectos enormes, unha central non ten nada, unha central nuclear é unha inversión de locura e incluso de construcción, o sea, son moitos anos, entonces vale a pena pararse, repensar e pensar e tirar coas novas tecnoloxías, porque as solucións, como dixen eu, están aí e estiveron aí sempre. O que pasa é que hai que querer ir a por elas. Bueno, aí non todo o mundo estamos de acordo totalmente, ou, por exemplo, o exemplo francés, que é un exemplo que puramente baseado en enerxía nuclear, non? O sistema nuclear francés multiplica o español por un factor non sei canto, pero moitísimo máis. E, bueno, é un equilibrio distinto, non? Evidentemente, podemos entender que a enerxía nuclear, claro, non é un ideal, polos problemas que ten, pero pisando a realidade, non? Que iso mellor é o tema central, non? Pisando a realidade de como se pode asumir o custo do cambio climático, un ten que ir dunha maneira ou de outra, non? Ti crees que a poboación vai pillando cada vez máis que isto vai ter custos? Está disposta a asumir eses custos, por exemplo? Eu collo respecto ao que estades falando, o que si podo engadir o tema do vento, porque este verán está sendo anómalo, en canto todo o mundo está falando de que non hai vento. Entón, a pregunta é, por que non hai vento? Entón, podemos volver a retomar o tema da corriente en chorro. Non sei se comentou outro día aquí Juan Taboada, pero é unha cosa que falamos el e máis eu. Curiosamente, todo se fastidiou o día das tormentas, esas tormentas que colapsaron en Ourense. O que sucedeu foi, precisamente, que hubo unha invasión de aire frío dende o norte cara as latitudes medias, porque a corriente en chorro estaba canalizando ese aire frío, provocou a inestabilidade que creou as tormentas en Ourense e, como dixen antes, os anticiclóns se alimentan de aire cálido. Entón, ese aire frío estivo preto da península
preto donde debería estar o anticiclón das Azores durante o verán, durante moito tempo, e o anticiclón ata fai unhas semanas non estivo cómodo en ningún momento. Estaba lonxe da península. Entón, tiñamos este tempo húmido, pero que ademais estábamos no que os meteorólogos califican como unha situación indefinida, que estaba, situación indefinida, que non sabíamos se estaban altas presións, baixas presións. Eso que é? Non hai vento, por eso este ano foi un ano de tanta néboa, de tanto nube baixa, e eso foi o que provocou que non houbera vento. Non hai vento, pois aí tes as repercusións a nivel, neste caso, enerxético e con todo o que trae. Eso é o cambio climático, eso é o difícil de entender, que alguén poda entender, porque é así, está nunha seca, está nunha subida dos precios de calquera alimento, é moi difícil conectar esos, pero está aí, está en moitos problemas da nosa sociedade. Quizás unha maneira boa tamén de ir vendo isto é poñerlle prezo á factura do cambio climático. Hai un prezo que se pon, que é o do CO2. Eu tive encontros co director de Endesa, As Pontes, por unha idea que tiña. Cando eu cheguei ali a ver o seu despacho, o prezo pasara de 8 euros a 25 euros a tonelada. O sei onde vai isto, lóxicamente, e tal. Un dos teus directores de tese é precisamente un dos expertos en España, un dos principais expertos no cómputo da factura. O cómputo na factura normalmente solamente mete o CO2 ou mete outro tipo de factores? Respecto ao tema da factura, que eu aí sí que non é que controle moito, a factura realmente unha parte moi importante do que pagamos son impostos, non? Realmente, cando nos desglosamos a nosa factura, pagamos por un término de potencia, que eso sí que se rebaixou, e despois pagamos por un consumo, por o que facemos, non? Pero logo, cando vamos a sumar o contante da factura, se tú te vas solo o teu consumo, realmente é pouquísima a cantidade, non? Claro, obviamente, ese valor dese consumo sí que estás pagando, porque cando se paga tanto por dereitos de emisións, cando unha empresa, por emitir CO2, ten que pagar eses dereitos para darte a ti enerxía, claro que cho vai reflexar no teu kilovatio. E claro que a parte da suba da nosa luz, claro que é por esos impostos, por ese pagar ese CO2, unha parte, non toda, lóxicamente, pero de feito ahora mesmo estamos pagando para min en exceso, non? E iso é un erro enorme que non debe pasar na transición ecolóxica. A min prodúceme moita pena e moita desilusión o que está pasando co tema da factura da luz. É algo que me reconcoe por dentro, porque creo que é o contrario do que debe pasar. O sea, cando falamos de transición ecolóxica, debemos falar de igualdade de oportunidades tamén para todos. No momento en que a luz sube desa maneira, xera diferencias e xera problemas. Como podemos cambiar isto ou revertir isto? Facendo que a xente sea máis dona da súa enerxía, promovendo o autoconsumo, non? Eso que tanto se está botando para atrás, que tanto nos están botando para atrás, e que creo que temos que dar un impulso e ser capaces de realmente facer unha revolución para afrontar esta transición enerxética. Porque, senón, este cambio van a poder levar moi ben a xente que ten diñeiro, e a xente que se atopa no límite vai ter problemas con esta transición. Entón, eu creo na transición ecolóxica ao 100%, pero creo nela sempre que sexa xusta. No momento que non é xusto, porque a min ahora mesmo non me está parecendo xusta, prodúceme sensación de que estamos facendo fatal, non? E eu teño esa sensación continua de que, sí, este é o camiño, pero nos faltan tantos mecanismos de regulación polo medio que perdemos a batalla, non? E a xente dice, jolín, a luz é máis cara polo cambio climático, pero é que realmente as persoas teñen que chegar a fin de mes. E cando por culpa de regulacións do cambio climático que non as estamos facendo ben, que non se están facendo ben, a xente está enfadada, porque está enfadada, dices, isto non está ben feito, non? E a esta factura, habría que sumarlle unha factura tamén máis global, non? A factura das inmigracións e dos costes que hai, dos desastres naturais que se producen, que teñen un custo elevado. En algún momento chegarase a meter toda esa suma, e mira, non é solamente o tema do CO2, sino que é os daños que tens que reparar, o custo en vidas humanas, o desequilibrio demográfico que vai haber e os conflitos que vai haber, como ti dicías, non? Conflitos que se producen precisamente polo cambio climático, non? Veremos en algún momento a corto prazo ese cómputo, bueno, que xa se fai, pero
nas contas que leven aos grandes a tomar as decisións? Non sei, eu creo que a verdade é que é unha pregunta tan complexa, Jorge, que para que conteste eu, ao final o que estamos aquí, é certo, como de solidarios somos, no? Ao final, no? É que decir, porque o cambio climático é un problema que é unha consecuencia do noso modo de vivir dende fai moitas décadas, é dicir, é un precio que temos que pagar agora, pero os seres humanos é a gran cuestión, somos bons ou somos malos por natureza? Porque os conflitos, antes do cambio climático había outros conflitos como a pobreza, é dicir, hai un primer mundo, hai un tercer mundo, é dicir, eso está sin solucionar todavía, e eso se ten que solucionar, é dicir, un dos grandes problemas do tema do Acordo de París, cal foi? Por que non se aprobou? Polos malditos cartos, é dicir, porque a India e moitos países africanos necesitan cartos, se queredes que medremos sin contaminar, nos tedes que dar recursos e nos tedes que dar cartos para non cometer os mesmos erros. Eso se vai a facer, eso vai directamente na somos solidarios, o sea, realmente aprendemos desto. A mí me cuesta querelo, Jorge. E a nivel da xestión política, xa un pouco para ir rematando, como vedes a acción política que se está tomando no noso marco nacional español ou galego, non? Que, por exemplo, se te nombraran ministra ou directora general, que podría pasar, entonces, que medidas, o sea, discreparías moito das medidas que se están tomando, cambiarías o rumbo, ti como ves as decisións que se están tomando no teu contexto de Galicia e de España, non? Eu creo que non debemos esquecer nunca onde estamos e o lugar que ocupamos. E eu creo que ahora mesmo as decisións non se están tomando ni en Galicia ni en España, sino que se están tomando en Europa. Eu eso teño claro, non? Entonces, unha vez que se toman esas grandes direccións en Europa, hai que executalas a nivel e hai que baixalas aquí, non? A cuestión é como se baixan e como se executan. Eu creo que o camiño do goberno é adecuado no sentido de que sí, de que esta transición hai que facela e non só la estamos facendo nós, está facendo moitísima xente, e moitos países van moi adiantados con respecto a nós, tamén países que o teñen moito máis fácil. Eu creo que non sempre nos debemos poñer o lomo de que vamos moi atrasados, non, cada país ten as súas circunstancias, a súa poboación e os seus xeitos e as súas vidas das súas persoas. Pero sí que creo que ahora mismo hai cuestións que están fallando na base, non? Como todo isto que explicaba, da factura da luz e demais. E a min esas cousas que ao final, que a min personalmente me parecen graves e importantes, non? E sobre todo porque hai tanta desinformación e isto eu teño falado contigo, Jorge, algún día, personalmente, a mí enfádame a desinformación, non? Porque decimos, que eu teño visto en Twitter comentarios este día de están os muiños, hai vento e están parados. E eu penso, pero tú crees que unha empresa lle interesa ter os muiños parados? O sea, eso non saber nin o mundo que ocupamos para facer ese comentario. O sea, eu dicía, non pode ser, o sea, alguén non pode opinar que unha empresa este contenta por ter parados os muiños. É absurdo, eles teñen un obxeto aí que ten que producir o máximo posible todos os días. Entonces, con esa desinformación, e eu, desde logo, que sí que faría sería informar moitísimo máis, porque eu creo que hai unha desinformación tremenda. Todo isto da luz, aparte de mala planificación, por o que digo, non podemos estar neste momento con esta situación, sobre todo con esta subasta de prezos, é absurda, eso hai que cambiarlo xa de raíz, e sobre todo máis información, porque eu vexo que hai moitísima desinformación. É certo que non todo o mundo pode saber que un muiño se ponga a funcionar a partir dos 5 metros por segundo de velocidade do vento, vale, pero alguén terá que dicir que non hai vento. E por que non hai vento? O sea, acaba de explicar, se sabe, temos unha situación, ahora mesmo que non hai vento, non temos vento suficiente. E se non temos vento, a todos nos gusta cando chegamos a casa encender unha luz e que se encenda a luz. Porque eso tampouco pensamos. Eu tamén digo moitas veces, sí, pero o día que non temos a luz, enfadámonos e molestámonos. Entonces, bueno, eu creo que hai que facer un exercicio sobre todo de información e de cambiar reglas importantes. Sabe, ti como observador xornalístico, como ves o rumbo que está levando Europa e España en xeral ante esta cuestión, comparado co resto do mundo, claro? Eu creo que este goberno, polo menos, fixo un par de cousas ben, que é situar unha persona que sabe do que fala, cando fala do tema da transición enerxética, porque ten un bagaxe, é unha persona que está aí ao frente, pero, bueno, logo vexo cambios... O rumbo europeo, que decir, rumbo desta parte do mundo na que vive, non? Europa, non? Eu creo que Europa quere ser líder a nivel, sempre foi, realmente, en tema de medioambiental, Europa quere ser líder e arrastrar a Estados Unidos, a China e o resto
o resto do planeta. Eu creo que Europa, o sea, no tema da ambición, sempre vai por diante de China, a cuestión é se Europa pode arrastrar, ademais outro día falaba, ahora mismo o tema geopolítico está moi candente, porque parece que imos cara a unha nova guerra fría, esta vez entre Estados Unidos e China, que saberemos o mundo que nos ven aí, é dicir, todo isto do cambio climático está aí, pero que logo tamén, por encima deso incluso, saberemos que creo que vai a pasar aí, os rusos cos chinos, Estados Unidos desatado, e saberemos cal é o precio que temos que pagar os cidadáns. Europa ben, España ben, pero queda moito por facer, porque date conta que o Acordo de París, que se aprobou no 2015, todavía hai follóns para materializalo, é dicir, de momento non hai nada, non temos nada. Estamos no século XXI, vemos que cada ano pasan cousas máis tolas. Que fixemos? Non fixemos, o sea, seguimos, ves a barra a línea de CO2, nunca deixou de medrar, ni sequera durante o maldito confinamento, que estábamos todos metidos na casa, é dicir, porque aparte hai un concepto moi importante que é a inercia do sistema, é dicir, todo o que emitimos vai a seguir actuando, o sea, eso é así, o sea, estamos falando pero que non cambiou nada, Jorge, estamos no 2021. Pregunta final, vedes o vaso medio cheo ou medio baleiro? Eu sempre medio cheo, pero iso é unha cuestión interna. Eu creo que tamén, non sei. O gallá, hai que ter esperanza, sempre hai que... A ver, os seres humanos somos maduros e logo está a ciencia, que non pode solucionar os problemas, pero fixadevos na pandemia que vai a tirar sempre vai a tirar, e de algún xeito tirará de nós e nos iremos detrás da ciencia e o conseguiremos. Eu, como europeo, teño que dicir que en Europa sí que vexo o vaso medio cheo, porque en Europa sí que vexo que as diferentes sensibilidades políticas converxen neste problema, non hai moito debate tampouco entre diferentes posturas, non? Eso vou de país a país, en diferentes cores políticas, polo menos das mayoritarias, non hai moita diferencia. Entón, bueno, eu tamén espero que en algún momento se saiba como capturar CO2. Hai sistemas que xa están capturando CO2 a un prezo que empeza a ser inferior ao propio dereito das emisións, co cal, pois... Pero xa é a ciencia, Jorge, ao final. Non é a política. É a ciencia, o que digo, a ciencia tira, e os demais, pois, nos deixamos guiar a luz da ciencia, Jorge. Bueno, pois con esta bonita mensaxe, con 3 vasos medios cheos, que é vaso a medio cheo, deixámoslo aquí. Moitas grazas.